Os tesouros humanos vivos son individuos ou grupos que posúen en sumo grao as habilidades e técnicas necesarias para crear, producir e reproducir determinados elementos do patrimonio cultural inmaterial, sendo testemuñas das tradicións culturais vivas no seu territorio. En xeral, podemos considerar que estas persoas portadoras son as mantedoras e transmisoras das diversas expresións do patrimonio inmaterial. Coñezamos algún destes tesouros vivos. Chámome Camilo Ribeiro Alonso, nací o 35. Teño agora 83 anos. Isalina Fernández, nací en 1943. José Manuel Camiña García. Nacín o 17 de setembro do 49. Eu chamo-me Maria da Conceição Gonçalves, nasci em 1949. Joaquim Matos Fernandes Barreiros, chamo o meu nome. Eu nasci no ano de 1919. Eu chamo-me José Pereira, nasci em 1944. José Ramón Rocha Sánchez. A fecha de nacimiento, 22/5/45. Então eu chamo-me Glória de Jesus da Cunha Cancela Fernandes, nasci em 1947. Clementina Ozores, bueno, nacín aquí un 16 de diciembre do ano 29. Castro Laboreiro é a freguesía melgasense que está situada nas serras que compoñen o Parque Nacional de Peneda Gerês. A súa altitude e o histórico illamento que sufriron fixeron que a cultura e costumes dos homes e mulleres que habitan aqueles lugares chegaran frescas e practicamente intactas aos nosos días. A rudeza do clima e as características singulares do medio modelaron un xeito orixinal de relacionarse con el e condicionaron tamén o desenvolvemento dos costumes e hábitos da poboación que habita estas montañas. Porque a miña familia foi toda mal. Eu fui criada, sabe Deus como. Porque a miña mãe non tuvo home para axudar. Foi ela sozinha a loitar coa vida. E criounos os seis fillos. Así que a miña vida non foi boa. Sabe Deus como ela foi. Polas portas dos veciños, o calla moitas veces. Olle, eu lémbrome de que era eu e o meu irmán a seguir de min. E despois tiñamos máis dúas atrás de min. E tiñamos máis dous á frente do meu irmán. Éramos seis. Ora ben, entón nós eran entre medios. Entón había aquí unha veciña, aquí no lugar, e dicíanos así: "Olla, Neliño, Eliniña, agarras unha lata, e va, agarras, vas ides polo medio das cabras acima, o rabaño, ia de cara ao monte. E eu te nas cabras e tú mónxelas." E monxía as cabras para levar o leite para casa. Aquela muller nunca me esqueci, que xa era moito velliña, aquí no lugar. E entón dábanos aquela para nos comer. E a miña mãe, ollo, polo mundo. Por onde os españois? Pois tú non queres español, mas ela ia por onde os galegos, ela criounos na fronteira. Aos seis fillos. Sempre con sacos ás costas. Se calhar traía un saco ás costas e un fillo no fateiro. E ela con un fateiro e o saco ás costas. Se calhar cargado de millo e cargado de bocados de carne que lle daban, ou bocados de chourizo. Os españois foron sempre máis fartos que os portugueses. Non, na guerra non. Despois e Na Galiza sempre houbo máis fartura. Unhas veces pasaríamos fame, outras veces teríamos fartura. Iso eu, como a min lembre, algo de comer comemos sempre. Mas cando era a pesta, que despois eu era bonita, e iso. Cando viamos unha peciña de trigo, que agora anda a rodos, e se calla botámoslos ás galiñas, ou nós comiámoslo tan ben. Repartíamos aquilo como se fose un doce. É como aquelas cousas, como aquilo todo, todo que nos viña. Mas nós que ainda non foramos dos que pasáramos máis fame. E criámonos todos. Do resto todos gobernamos a nosa vida. Olha, fixemos casas, fixemos tudo. Tudo, todos nos gobernamos. Mas a nosa criación non foi boa. A miña mãe durou 92 anos, a vida que fez durou 92 anos. Ai, non. Eu disse que o meu home falecido dizia-me que eu que havia de chegar à idade dela. Eu agora para lá chego, porque ele dizia-me muito: eu morro, e tu ficas, que tu hás de ir à idade da tua mãe, andar a ficar a desfrutar da minha pensão, e se calhar anda a arranjar um amigo, ok?. Así que eu o que me interesa era que os anos viñesen e o sentido que estuvese. Non é se ven os anos e o sentido non vai, entón non merece a pena vivir. O forno comunitário era de todo lugar. Cada lugar tiña o seu forno. Toda a gente ia cozer ali àquele forno. Cocía todos os meses cocía. Unha vez ao mes? Sí. Aí cocíamos moito. Pois naquela altura cocíamos o pan, era o que se comía máis. Outra cousa non había para comer, trigo non había. Era só o pan. Unha vez ao mes tiñamos que cocer. En todas as casas e non fose moita familia, tiñan que cocerse cada 15 días ou non callaba. E había que ter os preparos tamén para cocer, non era só, tiñamos que ter unha maseira, tiñamos que ter unhas táboas para levar o pan, había que ter as cousas. E entón, a xente viña a cocer aquí. A nós aquí os galegos queimáronlo dunha vez. Porque eran ruíns, claro. Facían ali o paraíso no forno, nós a xente facía aí os leñeiros da leña, chegaron ali e lle queimaron o forno. E despois nós é que tivemos que lle facer botar o colmazo. Oi, Jesus! Baixavas e baixas em dezembro e sobes para cima em março. E Os 3 meses do inverno mais perigosos é os que se passa lá. Ah, lá abaixo. A veces viñas aquí acima, mesmo aos campos, é tudo, a gente viña sempre, circulaba sempre por aqui. Non é dizer que non estaba, a gente viña, mas máis frecuentemente era lá. Agora sí, agora fica, mas antigamente non. Antigamente toda a gente baixaba en dezembro e subía en marzo. Había os lobos no monte, era diariamente. Você ia para o monte, levaba o rebanho das ovelhas ás vacas, non é fácil non, agora, até ás vezes atiram-se, não é? Mas antes não era fácil que se atirassem, mas às ovelhas, quantas vezes? Levava fugia cos anos, fugia com as ovelhas. Claro que a xente que tiña medo, que eles chegaban ali a agarraban un e non lle dicían, estou aquí. Botaban ás costas e alá ían. E ás veces unha persoa ía puxar para un lado e unha persoa puxar para o outro, non correixelos. Ah, iso lémbrame, ai, xesús, iso lémbrame a min ben. Que nós tivemos que andar moito no monte. E é claro, era na altura que había os lobos. Você se calhar andavas a guardar todo o dia e ele vinha atrás do... Aqui acima não há assim tantos cotos. Lá embaixo há muitos cotos. Ele hoje ia atrás de um coto, agarrava, botava às costas e pirava-se, você nem dava conta que ele ia. Só à noite quando fosse contar o rebanho é que já voltava. No, nós, a miña mãe era moito severa. Severa. Era moito severa. Ela fez a vida que fez, mas connosco era severa. E graças a Deus, nós ningunha fez a vida que ela fez. Mas nós sabíamos ben o que tiñamos a facer, pola honra da nosa comunencia. Pois nós xa tiñamos o exemplo á nosa vista. Xa fóramos criadas sen pai. Ao mesmo tanto, eu tamén non podía botar fillos ao mundo criados sen pai. Como son criados sen pai, e as miñas irmás tamén pensarían igual. Ou por vernos se calla unha cousa bonita. A boniteza non se pon na mesa. Niso pode a xente enamorada ás veces da boniteza. E nós aquí dicíamos moito sempre que valía máis un pobre alegre que un rico apaixonado. O río Miño sempre foi un punto de confluencias das culturas e dos saberes en ambas beiras. O río para Goián foi medio de vida, eh? Medio de vida durante os anos de crisis. Eh? Nós, no, quando éramos mais pequenos, íamos para a beira do rio, onde tivesse assim areia, uma espécie de praia, sabe? Passámos ali no verão, passámos ali o dia todo. E depois vinhamos à noite. Meu pai de pequeno tamén foi ao río, porque meu abuelo tamén era pescador. Mas naquela altura as pessoas, mesmo pessoas assim, que não, amadores, iam ali para o rio e punham-se ali a pescar aquele peixe mais miúdo, não é? Que não, e era assim que a pessoa passava aí o tempo e pronto, e ainda trazia algum peixinho para casa para comerem às vezes, porque era um alimento que não, já não o compravam. E eu empecé por pescar, primeiro pescaba anguías, e logo pois fun patrón e tiña a medias unha gamela con este amigo e íbamos pescar. A muller del, a máis eu, nunha gamela e ele na gamela dele. Ele era o que nos botaba as redes e anclábanos no medio do río e quedábamos alí a esperar a que empezase a subir a marea, horas alí, a Chicha máis eu a esperar, mentres rezábamos o rosario, eh? Rezamos moitos rosarios a esperar a que crecese a marea, tiñas que estar horas alí no río de noite, eh? E algunhas veces a chover. O O río, porque eu creo que máis que nada son as aguas contaminadas. Iso aquí ao río, <clears throat> se collen acá un calquera botánica e tal, xa o queima. En cambio aí as depuradoras xa ao momento vai todo ao río. No. Aí sabes que o embalse, se hai lodo, se hai, falando mal, merda, iso queda todo aí, despois acumula aí e cando lle abren, esa borralla por baixo ven todo pa o río. Eu acórdome de rapaz pequeno que estaba a firga daquela autorizado, eh? E mirabas o fondo a 10 metros ou 12 de fundura, e agora un metro e pico xa a carretera, xa non mira máis o fondo. E diferencias do caudal, pero metros e pico. Nunha hora, eh? Nunha hora súbeche 4 ou 5 metros e cando vas dalí a 2 horas está seco redondo outra vez. E entón a rede non pesca no seu punto. Por culpa das variacións dese caudal, que non sabemos cando van a ser nin como van a ser, neste caso, pois eu buscando en internet, bueno, atopei neste caso un sitio donde se atopa o nivel actual por horas que leva o río, neste caso o nivel máis cercano é o de Salvaterra, en función das aberturas comportas do embalse de Frieira. E con iso consigo saber se está baixando o río, se está subindo, se esta noite subiu moito o caudal do río, pois seguramente a rede teña lampreas. Fora ao río baixo collía sempre lampreas, agora se o río vai baixo, olvida, colles unha lamprea lá de Pascuas en Flores, verdad, Camiña? Acórdame as carbareras, as truitas, eh? As carbareras, a mí hasta aquí pola agua, de noite. E veña, tres ou cinco truitas. E ve truitas aí como Agora non mira usted unha truita. Non se ve unha truita. Acabou. E no río Miño, pois tamén, o sábalo hai algún pero pouco, non como daquela, lampreas aínda vai habendo, meixóns tamén moi pouca cousa, non sei, o motivo de acabar non sei cual foi. Antiguamente pescaban máis porque non existían as redes de arrastre lá abaixo, eh? Non, non quedaron eso, eles dicen pero será o peixe que ten que subir sobe, porque aquí non se pesca tamén sempre. Mais agora xa os domingos aos sábados non se pesca. E era sempre coller un peixe, por aí arriba se les pesqué, sempre coller un peixe, claro. Se aquí non hai rede ningunha, collía moito máis, ese é lógico. A nós sempre nos fastidian por todo. Non podemos coller angula, non podemos coller anguilas, nada, todo é alá abaixo, non sei que, ou así. Hai moito furtivo, eso hubo sempre e sigue habendo. O que vai cunha red ou con moseiro ao río, eso non fai mal ningún. Eso é tontos que son a marina e cuatro chivatos, pero tú vas ao mellor no Natal a ver se pillas unha lamprea. Se a pillas, pillas, se non a pillas, non a pillas, pero que che fai unha lamprea? Unha cousa legal. Nada. Houbo momentos nos que, por motivos de miseria, os lugareños tiveron que acudir a actividades delictivas. É o caso do contrabando, onde o río serviu de canle para o intercambio de mercadurías. Pode passar, às vezes passava-se mal porque isto é assim. Eles saíam direto ao rio. Mas o que se passava é que eles já, pronto, era como era o trabalho deles, eles já iam de manhã cedo lá para a beira do rio para verem, para controlarem ou os carabineiros do lado de lá já, ou o guarda fiscal do lado de cá. Para quando eles depois saíssem um bocadinho para outro lado, eles conseguiram passar o contrabando. De noite, o río tamén supuña o vir as mercancías, viñan sempre de noite, mercancías que escaseaban aquí, como eran a cuestión de as telas, eh. Contrabando deu moito dinheiro a gañar. O aquel que traballaba en fondo que tiña medios, porque claro, se un salía, podía salir unha noite ben ou un mes ou pero lá un día caía, e iso é tanto que ter tipo. E depois, bom, naquela altura não havia o telemóvel, mas comunicava-se uns aos outros já para dizer, olha, é agora o momento de passar. E então é quando passava. O meu tio era guarda e quando ele nos via, ia para o outro lado, que era o irmão da minha mãe. Mas muitos foram apanhados pelos guardas. E a veces había que entrarlle, sempre había un que era veterano, e cando había os novos, o veterano encargábase de dicirlle, mira, que aquí pasa isto, e se podemos sacar 5 euros de sueldo para outros 5 alí, son os tal. Entón, entre eles falaban, dice, Camilo, tranquilo que non hai novedad. Entón, veña. Mas eu lembro do meu marido dizer que iam buscar o café de noite, que era o contrabando do café, eram sacos e sacos de café que eles traziam, e ele levava ia a nadar, Que era máis para aqui, para o peso, ia a nadar, punham a roupa numa trouxa em cima da cabeça, atavam com o cinto e os sapatos e eles atravessavam o rio. E quando chegasse lá, vestiam-se. Quando viessem para cá, faziam a mesma coisa, despiam-se e depois vestiam-se cá. Non había plástico daquele tempo e cuántas veces a mercancía viña mollada. Então ia buscar às vezes algumas coisinhas ali, antigamente no tempo da guerra civil, ia buscar a tui. Ia, que eu tinha uma vagonete, mas não era para vender nem para nada, era para casa só. O río, unhas cousas viñan e outras iban, non? Moita gorra se vendiou na nosa casa, Dios mío, das gorras, o sea, iban das vascongadas para Portugal. E as zapatillas, eu creo que tamén as alpargatas tamén iban de España para Portugal. E que viña de Portugal? Café, de Portugal viña o café e o tabaco. Mas nós tivemos aqui não sei se vocês ouviram falar, o Zé Diabo. O Zé Diabo era um contrabandista aqui em Penso, que era aqui de Penso, era um dos maiores contrabandistas aqui de Penso. E era um tipo que era, até ele tinha o nome de Zé Diabo, que aquilo safava-se em tudo. Mas infelizmente veio um momento que um carabinheiro matou-o no rio. Ele vinha atravessar para cá porque já tinha coisado e o carabinheiro na água matou-o na água. O carabinheiro matou o português, esse tal Zé Diabo na água. Aí é que foi um bocado triste, porque depois, claro, houve uma certa polémica nesse sentido, porque, pronto, mataram uma pessoa sem defesa, porque estava na água, não teve, já não era tão fácil como se por acaso tivesse... Mas não, ali é verdade que aquilo foi um bocado polémico. Un home, algo gañei, home, pero gastábase moito, porque íamos aí, cando era pois, no contrabando, íamos aí pa tenda dun tal Pepillo que foi da Guardia Civil, logo, o sea, botaron fora non sei por qué, e logo meteron no contrabando. E logo, cando xa iba a entrar outra vez xa sargento, e colleron aí con contrabando e logo afora. Entón, íamos para aí, e ao mellor hasta as 3 ou 4 da mañán que se iba ao río, pois nada, alí a xogar o golepe. Se non gañábamos ese se perdía. Pero bueno, algo foi fendo, algo foi fendo. Pa seguir defendendo, pero aínda comprei, tuvemos tres tractores, bueno, fixen a casa, tal, vamos tirando. Nunca se pasou fome nin nada, pero bueno. Lamentablemente, tamén aquí a emigración sacudiu con forza. Porque eles gustaban de ir, gustaban, non? Tiñan que ir á procura dunha vida mellor que aquí non tiñan, que aquí non encontraban. Eso estuvo sempre na Francia, 40 anos. Estuvo na Francia. Eu diñeiro, mandaba diñeiro, eu gastaba. Bueno. Pois el mandaba diñeiro e eu gastaba. Meu pai foi emigrado na França, esteve na Arábia, esteve na África, na construção. Tudo para a França, o que migrava era tudo para a França. Porque agarraron aquela coisa de ir para a França, todo mundo queria ir para a França. E era unha terra boa, que foi a terra boa, foi a terra que fez algo Portugal, foi a França. Aqui a maior parte está tudo na França. Há quem está no Canadá, quem está nos Estados Unidos, tudo mais, mas a maioria dos imigrantes daqui de Castro é a França. O papá marchaba para o Brasil. E de vez en cuando, bueno, viña así cada 2 anos ou así, e logo, claro, cada vez que viña un bociño máis, non? Pasaron a pé, antigamente, daqui para lá. Os primeiros começaram a ir para a França, para a Espanha. Fizeram a pé daqui à França. Eu casei-me com 17 anos e meio, fui para a França e estive lá 49 anos. Eles contavam tanta coisa. Tinham que fugir aos carabineiros, tinham que fugir aos guardas, e a maior parte deles ainda foram presos. E depois é que os foram tirar da cadeia. O padre Aníbal ainda foi tirar vários da prisão. Da espanhola, onde eles ficavam, onde eles eram apanhados. Principalmente os primeiros começaram a ir, porque depois um já levava o outro, aquilo depois já foi começando a melhorar um bocado. De Goián había moitos que emigraban ao Brasil. Uns chamaban aos outros. O meu avô, pai da minha mãe, emigrou para a Espanha com 15 anos e conseguiu progredir na vida e era capataz na companhia telefónica. Pero cando se empezou a crisis, empezaron a fallar o negocio deste dos transatlánticos tamén. E o Brasil tocoulle tamén esas épocas de crisis e entón non mandaban os diñeiros, non mandaban as mensualidades que acostumbraban a mandar. E aquí a xente vivía diso, do que lle viña do Brasil. Os coñecementos que se adquiren dos antepasados son transmitidos tamén. ás novas xeracións. Empezaron, se quedaron os meus netos, no sitio meu, se quedaron os dous, que enseñei aos dous a tocar, e por eso xa digo, isto non hai ni unha trabada das que hai por aquí, que vostede ver non hai que lle meta man. Levo iso desde os 6 anos tocando, era un crío, e ahora mismo teño 26, e nada, fai 3 anos, vai facer 4, collín a directiva de Treboada, xa co anterior presidente, bueno, tuvo que deixalo e foi todo por meu abuelo, hubo que porse mans á obra e nada, levamos así 4 aniños casi. Teño un salero de bombo que son a hostia, sí, moi ben, moi ben. Empecé a tocar porque iso, vimos aquí ao noso ir polas festas, cando é a festa, vamos cos bombos polas casas, pedindo e demais. E bueno, como son aquí as festas do pueblo, pois meu abuelo iba por outra pola miña casa e dicía: "Veña rapaz, tá, oye, colle o bombo e vente con nós". E foi así, foi así, foi así, foi a máis e aquí estamos ahora mismo. Eu é unha cousa que me gustou sempre e sígueme gustando. Eu disfruto velos tocar, disfruto, bueno, moi ben, moi ben. Sí, daquela sí era o único profesor. Era mirar por maiores, aprender e así, a vella usanza. Iba con esa xente toda, porque eu era rapaz, pero gustaba esto, pegaba moi ben, porque enseñoume moito meu tío tamén, o cesteiro ese, eu iba con eles a todos lados. Como todo, hai que ir sempre evolucionando. Antes ao mellor tiñamos 10 pezas e ahora xa temos 30 pezas. Son de outras formas, novas, son moi diferentes. El non, o meu fillo nin de pesca, nin de caza, nin de nada. Teño dúas escopetas, están na Guardia Civil, que lle levou a su meu fillo a Guardia Civil, que non quere saber de nada. Hoxe a juventud hoxe non quere saber de ríos. Sacado este rapaz. Vivimos nunha sociedade completamente enfocada cara á industria, ás cidades e todo iso, cando realmente vivamos na cidade ou non, todos temos que comer, realmente todos temos que vivir do campo dunha maneira ou outra. Así que, a ver, eu cada vez, pois este ano que empecé co tema da pesca, valoro máis iso, o sea, considero moito máis riqueza esta xentiña que leva anos traballando pois pa comer, pa sobrevivir, cando nós agora, bueno, neste momento facémoslo como un hobby. Ahora a xuventud non quere saber do río. E as mulleres sabes que menos. Si van un domingo cando chegan alí, pois ao río, papá. E no, ah, vamos contigo. Por aquilo de dar un paseo e tal, pero afición ninguna. Ensinei meu filho as primeiras coisas, o Quim Barreiro. A primeira coisa, as primeiras notas, a primeira, o acordeão, como era o acordeão, e depois ele é como começou a estudar, metido na música, já que eu não aprendi, metido na música. Naquele tempo era difícil, sabe? Sí. Eu creo que xa, non sei se falaremos os dúas dúcias, eh? Son os viellos que quedan, pero tamén como xa non salen, tampouco xa tampouco se fala. Xa, cada vez fálase menos. Ou morrer eu e os da miña quinta, acabouse. Xa non... Dá tristura, eh? Dá tristura unha cosa, porque está aí e era un recuerdo, pero agora xa que se lle vai a hacer, como todas as cousas, tocoulle desaparecer, non? E hai que, é unha lingua viva, non? E ten un momento de auge, ten un momento de auge e ten un momento de desaparición. E agora, pois, tocoulle morrer. Tócalle morrer, claro. A nosa treboada aí a do Goián estuvo un punto de desaparecer, pero bueno, foi a do Torrón tamén, pero a nosa, a máis trabada máis o miño, desde que formei eu, foi a máis, a máis, a máis, e aínda hoxe siguen nun momento de dicir, no, acabou. De momento están marchando ben, agora va o meu neto, está marchando ben. Es como no, a tradición sempre hai que mantela, é algo que nos a tradición, e nos encantan esas pezas antiguas, son estrondo total, e dices, aí veñen os bombos, aí está a festa. Eu chorar nunca chorei, porque era a verdad que fun dura. Eu non chorei. Sabes por que? Sabes que moitas veces porque choraba? Porque me batía miña irmán. Como falase unha palabra en gallego, miña irmán dábame unha morrada tan grande na boca que me faía calar. E eu nada máis cerrar a porta xa falaba gallego, claro, e dicía, caliña, cállate que te van a ouvir os de Porriño, porque os de Porriño logo, os de Porriño pensaban que eran máis que nós. Sí, porque Porriño xa era máis ciudad. Unha parte aínda se vive da emigración. A maior parte mesmo das senhoras que son viúvas hoxe en día, viven das reformas francesas. Daquela máis as lampreas iban regaladas, as lampreas a 2 pesetas e a 5 pesetas, bo. Podía comela os pobres porque non era tan cara como agora. Pa negocio, aquí no, a lamprea non nos dá negocio, dános traballo. Unha noite ao mellor 100 kilos de anguila daquela, e aquel día foi o tractor, logo foi o tractor a buscar o anguila ao río. Que era que fartura. Comían rajaliñas, comían... A xente antes era moito mellor que agora. Por qué? Porque estaba máis, era máis xente, era máis unida, ajudaba máis, era moito máis comunicativa que agora. Non sei, acho que foi de haber así un bocado máis de dinheiros ou así outras coisas que mudou así un bocado o equilibrio das pessoas. Penso eu, non sei. O meu pai sempre disse que os filhos dele haviam de ter uma enxada mais leve que a dele. Já não é o que era, tá? Eu início até falava. Sim. O acordeão, quando era novo, até falava. Tinha outras, a juventude, essa, agora a minha idade já não é, não, já não tenho.